Entón dixen, bueno, pois debe ser algo tan complicado que non se pode atopar. Pero por lo menos poderemos ver a que velocidade nos estamos movendo con respecto a esa onda. É dicir, a que velocidade me vou movendo eu, cando vou correndo, con respecto a eles. Se me fixades, eu poderei medir a velocidade a que me movo con respecto a esta xente. Porque podo medir a velocidade que teño cando estou parado e dou o cachete a Sandra, moves, e tamén podo dar o cachete a Sandra e empezar a correr. Entón, vejo a diferencia que hai de velocidade. Supoñendo que estes capullosos me van a facer a xogada de cambiar a velocidade cando vou correndo. Entón, que se quería? Pues instalaron un sistema que medía a velocidade da luz pois nunha dirección, que era a dirección a que se iba movendo a Terra, é dicir, coa Terra correndo, pois sería o éter quieto, con este corpo de Sandra quieto, a Terra correndo en esa dirección, poniendo luz, porque nesa dirección a Terra non estaba correndo, a Terra estaba parada, pero neste sentido, se a Terra vai correndo así, pois, lógicamente a Terra quería que un poquinho levantarse a luz que iba nesta dirección. Pero se a luz vai aquí, e a Terra non se move neste sentido, pois a luz tiene que ter outra velocidade. Empezar a comparar a diferencia de velocidade neste sentido de correr de movimento da Terra, en este sentido, no tal, a Terra non se movía, e encontraron que non había diferencia. E os tipos, pois, dificilísimos, a verdade, porque pegaron con moito cuidado, pero non conseguiron ninguna diferencia. É dicir, parecía como se a luz lle era igual que correras detrás dela o lume, algo que parecía un pouco extraño. Ninguén sabía como explicar iso, pero apareceu este señor que teníamos ao principio. Nacera no ano 1959, empezou traballando nunha oficina de patentes, e no ano 1905 publicou 4 artigos bastante importantes. Un sobre o efecto fotoélico, que lle deu o nome no ano 1931, outro sobre o movimento browniano, que non ten sentido comentar agora mesmo, e 2 sobre a relatividade especial. Por tanto, tiña 26 anos. Bueno, tivo unha vida bastante azarosa, posto que como era xudeu, tivo que non fuxir de Hitler, fundou un instituto moi importante nos Estados Unidos, que é o de Princeton, e a que lle ofrecer o estado de presidir o estado de Israel. Bueno, el que fixo ante ese problema? Pois el pensaba, bueno, imaginemos que poño a Sandra e os seus amigos depois. Entón, dolle o golpe a Sandra, empezan a levantar a mano. Entón, eu podo moverme de tal xeito que eu vexa sempre o brazo empalmado arriba. Vale? Eso sempre é fácil, porque está cando quita, cando vai ser, entón se eu corro a velocidade apropiada, eu vou sempre un brazo quieto. Venir a onda sin moverse, eso é posible. Nese caso eu vou a max 1. Eu vou a max 1. Pero ele dixo, bueno, será posible que eu poda ver tanto como a luz e vexa a luz, digamos, como algo quieto. Ele que entendía que a luz era por un movimento, cuando el efecto describiu en base a luz que era un paquete de cuantos de enerxía, ele concluiu que iso non era posible, que era incompatible en ter luz parada, senón non sería luz. En que motivo? Pois dixo algo sorprendente, iso, non é posible viaxar a velocidade da luz, pero é máis, a velocidade da luz cesa, cal cesa o medio estado de movimento, vai ser sempre a mesma, é dicir, 13.000 km por segundo. Ou seja, se eu se dou a Sandra o golpe e a onda escapa a velocidade que cesa, se eu lle dou o golpe e me poño a correr detrás da onda, a velocidade da onda respecto a mí vai ser igual que antes, que é unha dolencia, se pensades. Ou seja, como explicar outra vez? Dolle o golpe a Sandra e a onda marcha, imaginemos, a 10 por hora. E agora, dolle o golpe a Sandra e eu poño a correr detrás da onda a 10 por hora, eu debería ver a onda parada, pero isto está dicindo que non, que vería a onda tamén a 10 por hora, sempre que a onda se luz. As outras non funcionan, pero con luz está dicindo que a luz era algo aparte. E sabes, vamos a poñer aquí un exemplo televisivo. Non sei se coñecedes Star Trek, unha serie de ciencia ficción, pode estar na rebella, mataba un calquín, había un telescopio, pero vos non me sorprendes deso. Entón, imaginamos que van nesta nave, e desa nave, pois, se vive un pulso de bueno, antes de nada. Einstein decía que as leis da física, que son unha cosa importante, pero, bueno, non ten que ver moito que podo decir agora,
Dicía que as leis da física eran iguais cando un sistema estaba movendo e cando un sistema estaba quieto. É dicir, se este laboratorio que está, poñamos, e fijamos que está parado, e aquí se fai o experimento de física, o resultado vai ser o mesmo aquí que nesta nave que se move a metade da velocidade da luz. Por iso que as leis da física non poden depender do estado de movimento do observador, sempre que o observador se estea movendo a velocidade constante. Ese é o chamado primeiro postulado. É unha idea bastante racional que ele pon como condición para elaborar esa doctrina. Pero a segunda é a sorprendente. É dicir, imaginados esta nave que se vai movendo a metade da velocidade da luz, emite un sinal de luz que lógicamente se compara a velocidade de C. Bueno, C, a velocidade da luz, en vez de 500.000 km por segundo, os físicos escribimos C para describir esa luz. Entón, se a nave se move a metade de C e emite luz a C, pagamos o seguinte. Que quiere preguntar, oye, miden a velocidade da nosa onda de nada respecto a nada. Entón, o que digo, lógicamente, a velocidade desta luz respecto a nosa nave é, bueno, de 300.000 km por segundo, non? Isto é volatorio. Pero agora, imaginademos que na estación alguén di, bueno, medídeme a que velocidade se move a luz que emite este sistema. Entón, dinte, tamén, a mesma que antes, 299.000, 792 km por segundo. Ou seja, estes que son como a rapaza que non ten, que movéndose a metade da velocidade da luz disparan luz, eles ven que a luz que escapa marcha a velocidade cero. Pero estes que están quietos miden a luz e tamén está cero. Non sei se é o seu problema. En teoría, con razonamento clásico, estes deberían ver que a luz lles marcha a metade de C, non a C. Porque están facendo o que dicíamos antes. Están en da onda, pero tamén están correndo detrás dela. O lógico parecería que quixeran que a velocidade da luz é a metade. Pero fixamos, en el emiten luz a C e eles corren detrás dela, a luz segue exactamente a velocidade. Que é algo que non é así. E agora, con esa base, con esa cousa que rompe con os moitos esquemas, vamos a falar de algo máis importante. Imaginados que con a luz facemos un reloxo, de xeito que a nosa unidade de tempo sexa unha ida e unha volta dese pulso de luz entre dos medidas. O reloj funciona bastante ben, porque a luz se move a súa velocidade. Entón, iso que nos marca o noso reloj. Pois fixados, imaginados que colocamos este reloj no tren de aquí este. Vamos a ver a dar. Fixados, a luz está viaxando deste punto a este punto. E este que ten o mismo reloj, a luz viaxa deste punto a este punto. O primeiro detalle que hai que darse conta é que a luz aquí está facendo máis camiño que aquí. Todo non é iso. Aquí a luz, como fai este camiño, está facendo máis recorrido que aquí. E que ocurre? A luz que leva esta tipa no seu carro vai a 300.000 km por segundo. A luz que ten este tipo aquí vai a 300.000 km por segundo. Desde aquí, un debería pensar a priori, bueno, a luz que ten esta, que eu vexo esta muller de riba, vai a velocidade da luz máis a velocidade do carro. Podríamos pensar. Pero iso non ocurre así. Porque hai un límite de velocidade. Se a luz vai igual de rápido aquí que aquí, como aquí fai máis camiño, a luz vai chegar máis tarde arriba. E xa do efeito, non sei se podedes ver, que este reloj vai adiantando con respecto a este. Fixados, aquí está arriba e aquí xa no segundo. Este xa está no segundo e non xa no segundo. Este vai perdendo tempo porque fai máis camiño e a velocidade que este tío está vendo é a mesma que ten aquí. Dame a seguinte, Sandra, por isto. O problema que é? O problema é que a luz vai ir sempre a 300.000 km por segundo independentemente de que ocorra detrás dela ou non corra detrás dela.